Dende o pasado venres, a localidade noiesa viviu 4 días de festa na honra de San Bartolomeu. Ademais dos numerosos eventos religiosos coas misas e procesións como actos centrais, a música e a gastronomía foron tamén as protagonistas das celebracións. Veño aquí porque é o noso santo, o San Bartolomé. San Bartolomé. E vimos a procesión e viñamos á misiña. Hombre, sempre se pide, sí. Sobre todo salud. Porque se pasa ben, carajo, hai moito que ver, moitas cousas bonitas. Hoxe estuvo un día fantástico aquí. Eu non puden estar durante o día por aí, pero estuveron San Cosmeiro, estuveron concursos, estuveron por aí moi ben. A festa da empanada fixo as delicias dos numerosos veciños e visitantes que se deixaron caer pola festa, así como os concertos con Broken Pitch, Los Secretos ou Natalia, que repetía a actuación en Noia unha década despois do seu estreo na vila. Es la segunda vez que voy a cantar, creo, no sé si canté en 2014 o 2016, pero estuve aquí, me llevé un buenísimo recuerdo y cuando me dijeron de volver este año dije, Dios mío, qué sorpresa y qué suerte, porque el público es maravilloso. Hoxe os festexos chegaban á súa fin coa París de Noia como broche dunhas das celebracións máis multitudinarias da vila noiesa. Ese remate final a través da Orquesta París de Noia, que é a súa casa e que ademais é un reclamo, un referente para todos os noieses e noiesas e tamén para a xente que se achega dos alrededores. Está habendo moita participación de público nas distintas actividades.